Acompañado da plana maior do partido a nivel provincial, o presidente Diego Calvo e o secretario Evaristo Ben, por varios dos candidatos do PP da comarca, así como tamén por numerosos militantes e simpatizantes, presentábase este pasado sábado na Casa de Cultura da localidade, a Francalo, como cabeza de lista dos populares outenses ás vindeiras eleccións municipais de maio. Calo tomou relevo de Beatriz Molinos, actual voceira municipal e anterior candidata, para que Diego Calvo tivo tamén palabras de recoñecemento. Do candidato dixo que era a persoa máis preparada para recuperar a alcaldía. Dar ese paso adiante é un paso e unha decisión complicada. E eu lle quero agradecer que, despois de consultala, lóxicamente, despois de darlle unha volta, como non podería ser de outro xeito, pois dese ese paso adiante de intentar mellorar o seu concello, de intentar mellorar pois todas as cousas que leva vivindo de pequeno e que ve que, sobre todo, nos últimos anos, pois quedaron aí e non ou non melloran ou non saen adiante. E se conseguimos mover a toda a xente que tes aquí, se conseguimos que toda a xente do PP de Outes traballe e empurre nesa dirección, eu estou seguro que o 28 de maio vamos a ter un alcalde e a semana seguinte que tomes posesión eu teño que facer unha recepción ao alcalde de Outes. Bueno, eso está feito. No seu discurso, Fran Calo mostrouse esperanzado en acadar os bons resultados nestas eleccións e recuperar, despois de 4 anos, a alcaldía para o Partido Popular. E para iso comprometeuse a traballar, sen escatimar esforzos, xa que este é o único camiño, segundo el, para poder acadar as metas que un se propón na vida. Co compromiso de defender os intereses de Outes e de todas as súas parroquias, alá donde vaya. Pois ben, queridos veciños, con todo isto, é para dar resposta á gran pregunta que todos me facedes sempre, por que me meto na política? Pois é moi fácil, queda claro, sabédelo e volvo a repetilo, para min Outes é moi importante. Visto nestes 4 anos de non xestión do goberno actual, xa non podía ser máis tempo un mero espectador, algo para nada non comparto. Hoxe, polo meu sentimento con Outes e con todo o vosso apoio, é consciente de que non será fácil, pero para nada imposible, quero darlle a volta a 4 anos de pasotismo, inoperancia e esquecemento desde o goberno municipal levou a Outes á situación na que estamos.